Que pasou despois? A nai de Harold está sorprendida e o doutor flipando porque o audífono funciona. Despois de non poder escutar durante 5 anos, empezou a correr por toda a sala e tirou un xarrón de cristal. O neno se sorprende polo ruido do cristal e se desmaia. A nai se asustou porque pensaba que era unha reacción do audífono. Harold desperta e segue correndo por toda a cidade. Chegou a casa dos avós para dicirlle que xa podía escoitar. Segue correndo de alegría e outra vez se desmaia. Harold chora de emoción e descúlpase coa nai por escaparse. Ao día seguinte, cando foi ao colexio, fixeron unha festa rachada e sentiuse o neno máis afortunado do mundo. So, a needle pulling thread